Os equipos do grupo E venceron na Copa de Deputación de Balonman na Rúa que se celebrou esta fin de semana en Ribeira. A de España de Ribeira foi o escenario onde se desenvolveron partidos da Copa 5x5 de Deputación da Coruña de Balonman. Con este torneo de Balonman na Rúa, o ente provincial busca levar este deporte a nenos e nenas de entre 6 e 11 anos para que coñezan dunha forma lúdica e divertida. O circuito rematou en Ribeira logo de pasar pola Coruña, Negreira, Sada, Zas, Oroso e Cedeira, en el participaron máis de 1.600 deportistas. Na sede ribeirense sumáronse unha trintena de equipos e máis de 150 xogadores vestíronse de curto para disputar encontros, marcando o récord de participación do circuito. O campeonato comezou en Ribeira o Benres pola tarde e onte domingo coñeceronse os gañadores logo dunha fin de semana chea de balonmán. E da 30 de equipos que participaron nesta Copa de Putación, houbo dous que se fixeron co título. Manos locas do Colexio Grupo foi o mellor conxunto na categoría Benxamín e se impuxo na final os tiburones do Colexio Galaxia. Mentre que no apartado Alevín, o triunfo foi para Frións al poder, doce Frións que superaron a Corazonista 6 do Sagrado Corazón de Castiñeiras no último encontro. Na festa do Balonman tamén participou a Federación Galega de Balonman. Aquí nesta sede de Ribeira hai hubo 29 equipos participantes. la eh, bueno, verdad que está salindo moi bien, estamos moi contentos da acollida que tuvo este Balomán Arrua. Os equipos participantes aquí nesta sede son solo de Ribeira, xa que a última sede desta Xira Copa 5 para 5 que organiza a Federación Galega de Balomán estuvemos en Coruña, en Cedeira, en Sada, en Negreira, en Zas tamén. Eh, a verdad é que cada sitio estuvo moi ben, pero este foi o, o lugar onde hubo máis inscripcións de equipos. A verdad que toda a xira foi un auténtico éxito e aquí como é a única sede que se repite eh, tamén da xira do ano pasado que comenzou, pois a verdad que tuvo unha moi boa acollida e está sendo increíble, verdad que destacou tamén o bo nivel dos deportistas da comarca. Están traballando tamén moi ben dende o club aquí da Escola de Balomán Ribeira, e iso notase, de feito, pois, pues, como decíamos, ¿no? que haya tantos equipos e que sexan 29 sendo a sede con máis clubes inscritos, a verdad que é un auténtico orgullo tanto para eles como club e para nós como federación. Non bueno, hai chavales moi vos, e o único que estamos facendo dentro da federación é volver a levar o balomán a rúa para que os clubes podan aproveitar todo este tirón, e a partir de aí, traballo dos clubes que se están implicando moitísimo, así que, bueno, esperemos que haya algún que poda aparecer nas futuras convocatorias da selección galega de balomán, si. Sí. Non só foi un éxito de participación, xa que as gradas con capacidade para 250 espectadores encheronse de familias e afeccionados que desfrutaron desta nova edición de Balomán na Rúa Copa Deputación.